Boa xente, hoxe estamos aquí para comezar unha nova serie informativa para tratar de expoñer a realidade sobre a sanidade pública aquí en Ponteareas. Non é nada estrano ir camiñando pola rúa e escoitar conversas dos veciños onde se queixan do tempo que teñen que agardar por unha cita médica ou do ateigadas que están as consultas de urxencias. Pero por que sucede todo isto? Debido á escasa presenza de persoal. En teoría, e aquí, hai 15 médicos para as 20.000 persoas que habitamos neste pobo. Deste xeito podemos calcular o ratio de persoas que lle toca a cada médico. Serían unhas 1.300 para cada un, cando o ratio normal é dunhas aproximadamente 1.000 persoas. Sen embargo, isto dista moito da realidade. En novembro do 2023, dos 15 médicos que había en plantilla, só estaban traballando 10. Con estes datos estimamos que existen aproximadamente un pouco máis de 5.000 persoas sen un médico asignado. Ponteareas non é un caso illado, xa que todos os veciños do condado tamén sofren esta precariedade da sanidade pública. Covelo, Mondariz, Mondariz Balneario e Salvaterra non teñen pediatra e teñen que desplazarse ata o Cunqueiro. Arbo, Cañiza, As Neves e Crecente comparten pediatra rotativo. As listas de agarda nestes concellos rondan dende os 6 ata os 15 días, mentres que aquí, en Ponteareas, poden chegar a un mes enteiro. Por último, na meirande parte destes concellos non se cubren as baixas, e incluso tampouco as prazas de consulta.